Está ben dito montar o carracho cando levamos alguén na espalda? A ver, o que está mal é dicir espalda, que é un castelanismo, pero tamén se pode dicir levar alguén ao carrelo ou ao carricho. Carricho parécese moito a carracho, que é a palabra que ti comentabas. E que é un carracho? Pois unha carracha, unha carrapata e non garrapata. É posible que montar o carracho sexa unha variante dialectal de montar o carricho. Tamén podes dicir montar as cabaleirolas, as cabaliñas, a cabalo, a cabalete e mesmo as requichas. Pero non a cabaliño, que sería unha mala traducción de a caballito, se di subrayador en galego. A ver, subrayar é castelán de pura cepa, así que nada de subrayadores en galego. Nós o que temos é o verbo subliñar, que se pode pronunciar subliñar ou suliñar, porque ese B pode ter unha pronuncia relaxada, como submarino, que se pode ler submarino ou submarino. De subliñar viría subliñador, pero o máis corrente é que empregues un marcador. Un marcador de cor amarela fosforescente, por exemplo.